Moi boas, son Domingo Bobillo, xornalista de Televisión Española. Como traballador dunha empresa pública, paréceme denigrante que o Sergas, o organismo responsable de xestionar un servizo tan necesario e tan sensible como o sistema sanitario público, aposte pola precarización do emprego en vez de polo traballo digno. É inadmisible que unha enfermeira en 14 anos de traballo acumule máis de 400 contratos eventuais e que máis de 200 sexan dun só día, que non se poida poñer enferma ou que non poida disfrutar das vacacións. Vedes esta ristra de papéis? Esta é a historia da miña vida laboral en Televisión de Galicia. En 16 meses fixeronme 9 contratos de artista, como se fora un gaiteiro. Dábanme de baixa os venres na Seguridade Social e o luns dábanme de alta. E para Televisión Española tamén traballei durante varios anos como un falso autónomo. Se hoxe son traballador fixo de Televisión Española, é pola loita que emprendimos os correspondentes de Galicia nos medios e nos xulgados alá polo ano 2000. Por iso comprendo perfectamente como se poden sentir as enfermeiras eventuais do noso país. E por iso, o vindeiro 12 de maio, vou vestir de loito, porque a precariedade laboral é incompatible cun sistema sanitario público de calidade. E remato con dúas preguntas. Señor Feijóo, se tivera unha filla enfermeira, que lle parecería que acumulara dúcias de contratos nun só ano? Por que a Inspección de Traballo non actúa de oficio para erradicar estas prácticas abusivas? Enfermeiras eventuais en loita, moita forza e moito ánimo, porque coa saúde non se xoga.